deporte, equipos de fútbol como Samentaron eu, Salavera Teatro, Rondalla Marioma, Regeneradora Cooperativa Galega, Retranca, Reeducación de Somonte Rural, Rede Rural, moitísimas AMPAs, etcétera, etcétera, etcétera. Entón, eu creo que toda a xente, estas asociacións e toda a xente que pertence a esta plataforma non son do bloque. Se fora do bloque teníamos a xente de Galicia xa ganada desde fai varios anos, pero por desgraza non é así. Entón, non lle vexo ningún mal. Efectivamente, é unha comisión, estou de acordo que se pon no que se pon na moción, xa dixen, e dixen que era basicamente o que nos traíamos, pero que faltaba ese punto. Entón, como nós somos, xa dixen outro día na comisión, que eu estaba a favor do que allí ponía, pero que tiña que falar con a miña asamblea, porque eu non son unha persoa só, eu non actúo dunha forma dictatorial, consensuamos o que votamos aquí, consensuámoslo entre todos. Si xa eu sei que está abrindo na cara e non lle estou chamando a vostede dictadora, digo que eu non funciono dunha forma dictatorial. Si eu fixera aquí o que me dera gana, estaríame convertindo nun dictador. Eu creo que estou representando a unha amplia capa da sociedade que terá máis ou menos apoios. Estou representando a unha asamblea. Entón, eu aquí, xa dixen outro día, non veño como Anxo Moredo, veño como Concelleiro de Nega representando a Asamblea do Bloque Nacionalista Galego. Entón, a decisión non é miña, a decisión é da miña asamblea. A miña asamblea quere que aparezca esta enmenda, entón queremos que se vote esta enmenda e que, se vai seguir adiante, que saia. Por alusións. Ainda que vostede crea que non, acabo de dicir, vostede, o que eu creo, a miña opinión, respetuosa con vostede, porque si son demócrata, é dicir, o que tiña que vostede decir, en vez de eso, é que usted o seu partido é asambleario. Entonces, eu estaba totalmente de acordo, é certo, e ao mellor vostede se precipitou nesa voto de moción e non comentarle a asamblea antes. Vale, hasta aí sí. Agora, decir que usted non é dictatorial, unha persoa tomar unha decisión por o seu grupo, porque xa non creo que vostede estaba dicindo nós somos demócratas e vos non sodes demócratas, sodes dictatoriais. Non. Nós non somos asamblearios. Nós, se temos que decir algo que ou non traer aquí cousas que non se deben traer, non nas vamos a traer. Pero si respetamos que vostedes sean asamblearios, pero non que utilicen términos que sí que non son para insultar, pero deixo caer que algo sempre queda. Non, ningún dos que estamos aquí, ningún, de ningún partido, si, usted faga o xesto. É que non dixen ditadora. Bueno, eu estou aclarando, dixen por alusións, porque todos nos sentimos aludidos. Vale? Nada máis. Bueno, para cerrar xa este tema, simplemente manifestar que é triste que non seamos capaces de, nun tema tan importante como este, de facer unha declaración conxunta sin ter que meter unha etiqueta ou unha ideoloxía política, porque que era moi sinxelo e o outro día estábamos de acordo. Que a súa asamblea non lle permiteu, bueno, pois creo que a súa asamblea erra nesa decisión de non apoiar unha moción que é absolutamente neutra. Nós tamén podíamos haber metido outra serie de contidos máis a favor do noso grupo, da labor da Xunta, ou o PSOE podía haber plantexado algunha inclusión pois de cando eles ao mellor gobernaron a Xunta ou calquera cousa, pero quero dicir, tratábase de facer unha declaración neutra e a política a favor do galego, nada máis. Entón, bueno, pois se a Asamblea do BNG non quere facer esta declaración, pois simplemente manifestarlle a miña tristeza porque non exista un consenso neste punto. E simplemente, porque xa pasou aquí ao principio, pois tamén manifesto tristeza porque vexo que intentan apropiarse de Castelao e xa coxean outra vez e intentan apropiarse do galego. E non, o sea, Castelao non é só dos nacionalistas, nin o galego é só a súa lingua. Entón, métanse eso na cabeza e consensuemos declaracións importantes para a xente e, neste caso, para a nosa terra e para a nosa lingua.
Votos a favor? Temos que votar a emenda, que é o que estamos debatendo. Vale, pois votamos a emenda, xa nos manifestamos, verbalmente. Vamos a votar. Emenda, a favor. Da emenda. Isto xa fai un rato, con o voto. Sí. Vale. No, decía... A favor da emenda? Sí. Sí. Votos en contra? Abstencións? Vale. O punto Ahora, a moción. Hai que votar a moción. A moción. Ah, sí. Co texto originario. Despois explico porque me está a pasar isto, pero agora aquí non. Votos a favor da moción. Abstención. Perdón por despiste de antes e agora vamos ao punto número 4. Inclusión se procede de mocións por razón de urxencia. Hai alguna razón por moción de urxencia? Sí, no sé. Xa dixen o outro día. Non sei se habrá máis tarde. Perdón, non discoitei. Que sí, xa dixen o outro día na comisión e non sei se habrá máis tarde. Alguna moción de urxencia. Eu non a teño, pero sei de que vai. Sí, non, sí, eu non a teño, pero sí sei de que vai. Non está pasada? Sí, vou pasar. Non, pasada. Non. O contido. Como? Cantas foi? Son dos. Si o contido non está pasado. Sí? O contido non está pasado. As contas. Si o dito que nos proceden de iso, aprobada a recuada. Me refiero a... Bueno, xa dixen outro día polo que era na comisión, que era para a aprobación inmediata do Real Decreto que se fala individual sobre as axudas á materia de transporte. Está repartido, pero son... Explico a moción. No, si, como temos que votar a urxencia, prefería ler a moción, ainda que explique paralelamente, eu podo estar lendo e vostede explicando, non hai ningún problema. Cando queira. Nada, isto é unha moción polo Real Decreto Omnibus, chamado Omnibus, que caeu outro día no Congreso por vos do Partido Popular máis uns. E nada, nós xa criticamos varias veces que se fan estes reais decretos así con unhas cousas tan amplias, goberne que goberne, porque ao final utilizan os seus partidos mayoritarios. Entón, o que nos gustaría era que en materia de transporte, que é un tema que afecta a sociedade galega nestes momentos, a xente nova e máis a xente que usa o transporte para ir ás súas zonas de estudo, ás súas zonas de traballo, etc. Pois, neste caso, pois que queremos que se aprobe esta moción para solicitar ao Goberno do Estado
a que o faga de unha forma individualizada e empece a facer os reales decretos como se ten que facer, que se mezclar unas cousas con outras para que non volva a pasar o que pasou o outro día. máis días. Perdón, vamos a votar a ausencia e vamos a, ainda que vamos a ver a ausencia, neste caso é un tema interesante, foi interesante, porque xa non é, xa está, por iso digo que era tarde, porque levando, pedindo o principal partido da oposición, dicindo que tiñan que ser individualizados, non ir todos xuntos, cousas tan algunhas que se querían colar e que se apoyaran por lado que sempre se os apoyarían, que se presentaran por separado. Agora se reúne con Junts e acordan presentalos por separado. O precio xa pagaremos despois, pero acordanse presentar a lei de inmigración é unha. Vamos a... xa se aprobou, eso, o cual... Pero, espera, xa se aprobou, non nos podemos pisar de xente, como despois... Por eso, ni siquiera había que votar a urxencia, porque xa está... Agora, o que sí quero decir, en nome do Partido Popular, é que estamos totalmente de acordo desde o principio en que non se poden meter polo medio, e aquí nos causan trastornos tamén, porque sale unha norma e vai colado en algo que non corresponde unha modificación e de mellor tardamos en vela. Nós, que somos un concello pequeno, a nivel Estado, un desastre. E agora se mira todo. Por qué? Porque colaron unha moi grande. E era nun párrafo, se dixo en todos os medios de que era a mesma lei que tiña o presidente anterior, que era todo igual. Xa se levaron a comisión, xa se aprobaron ali, se puxeron de acordo. Que modificaron? Como hai medios de comunicación que che enseñan un BOE e outro BOE, ti vas lendo, e xusto ali nun parrafiño, un cambio, e no outro cambio. Claro, como ti xa o trataches nunha comisión e crees que estás tratando non con trileros, colles e o aprobas. Claro, a bronca que lles cae aos diputados non te podes ti ni imaginar. E a partir de aí hai que mirar a palabra e a coma, todo. Entón, claro, hai cousas que pensaban que iso todo xunto iba a colar, o palacete non sei onde, 1 millón de euros ao ano para... E con iso a investigación se lle facía unha axuda terrible, terrible. E non a digo por unha en concreto, a digo por todas. No, pero o que eu sepa, non hai, non se está facendo o Real Decreto individualizado para este tema, volve a ser para varios temas. Con varios temas. Nós o que pedimos aquí é que se paga dunha forma individualizada os reais decretos de cada cousa. É o mismo, é dicir, para as pensións, Sí, pois é o que estamos pedindo. Pero é que os fixeron. Non, vai todo xunto. Non vai todo xunto, non vai. Desde que se aprobou. Desde que aprobaron, si foi onte ou antes. Fixo un de 20 medidas, bueno. Claro, fixéronse varias medidas a vez. Non. Non, fixéronse varias medidas sociais a vez. Pero dos bonos para o transporte e todo iso xa foi neste, xa está aprobado. E as pensións. Pero o que nos referimos é que non vai de forma individualizada. Non sei se non nos estamos entendendo. Sí, pero o que pedimos que é o goberno Bueno, así que dos contos con vinculacións en materia de transporte se pagan novamente efectivas. Vale, xa entendo. Non é Si meteron os sociais, meteron os xuntos. Sí, claro. Pero non, vostedes o querían que teñen que individualizar. Sí, claro, porque... Vale, pois, por a nosa parte, se iso... É que non entendía isto, bueno, e o argumentario con moitas cousas que non estou de acordo, o que poñen aquí, na moción, e lle vou decir decales para que non se quede a dúbida. Sí, vámonos a votar, pero logo explico isto. Votos da urxencia, si é nese sentido, sí. Canto máis fácil sea para os cidadáns interpretar unha Abstención. En contra, En contra. porque as puxas están aprobadas, non dan sentido de... xa, pero É urxente. Nin é urxente. Xa non é urxente. O sea, non pode ser unha moción urxente se xa é algo que está aprobado. Eso non. Aí o que di é que tienen que ser sempre individualizadas. Aquí non pon sempre. Sí, mire, bueno, máis que expresar. Novamente efectivas con carácter
que garantas a xunta. Individualizado, Claro, sí. pero Pero non pode fala de ser. transporte. Fala só de transporte. Sí. Claro, falamos Vale, igual. de transporte porque consideramos que é unha cousa que afecta a populación galega e Home, para nós Pois eu entendo. nos decretos omnibus, que este volve ser outro dos decretos omnibus que meten o que lle dá a gana en varios temas, podemos estar a favor de uns e en contra de outros. E iso está claro que se vota cada decreto, en este caso estamos falando de transporte, e a moción ven polo tema do transporte, das modificacións do transporte, pois consideramos... Pero hai máis cousas, hai as pensións, que Sí, pero... hai xente que pode votar a favor de ómnibus. De feito, alguna comunidade estuvo pagando durante eses días e está pagando a nivel autonómico, pero sí é certo que ven xunto pensións e algún pode estar de acordo con outra, con unha e non con outra, porque neste caso son sociais, pero no outro caso ponese outras. Claro, en este caso son sociais que a mellor non estás de acordo con todo como está relatado nese Real Decreto. Entón, por eso pedimos que se vote polo transporte, por exemplo, individualizado, que é no que estamos aquí. Podemos votar, vamos a votar a ausencia e despois, porque ahora xa votamos, iso non está. Ahora, como xa estamos falando deste tema, Eu non digo que non proceso, señora alcaldesa. eu creo que non. Eu quería facer unha pregunta, se me deixa alcaldesa. Pero, bueno, escoiteme antes e despois faga a pregunta. Vamos a ver. Que votamos que a ausencia, porque é un tema que está en riba da mesa, que estamos de acordo con unha parte, sí, pero non solamente para o transporte, como ben dixo a compañera, senón para todas as que se votaron xuntas. É dicir, todas as que se votaron xuntas, igual que vostede quere, non lle gusta o transporte, pode haber outro que non lle gusta das pensións, pode haber outro que non lle gusta. Sí, claro. A mí o que me parece mal é que este centrado solamente no transporte. Eso sí. Entón, o mellor vou a votar, se non a corrixe, vou a votar o noso grupo, non sei o que quere preguntar ao concelleiro, que o diga, se non, eu vou a propoñerlle ao grupo a votación en contra pola recusión da elección. Que non este centrado, o que apuntou o Partido Socialista. Que non este centrado no transporte só. Quere que se... En que todas as que están ahora mismo agrupadas de novo, que se fixo en vez de un ómnibus ou un microbús, pois ese microbús que tampouco poda ir, que vai a individualizar. Que sea un coche, unha moto, que sei, pero algo que poda ter un solo conductor. Nada, que nos nombra que non votou o PP, vos e Junts, depois no que pide que sea un Real Decreto individualizado, pero o Bloque te votou no primeiro... A favor, porque había temas de materia de calado, pero consideramos que son temas de materia de calado. Despois, vale, perfecto. Creemos que son temas de materia de calado, pero que xa criticamos varias veces, tanto no Congreso, se criticamos no Congreso, que non poden ir todas as medidas xuntas que ten que ser Señor Moledo, o que hai que facer en algún momento ponerse en contra da persoa que está gobernando. Pero xa estamos acostumbrados, que non somos seres solos. Son todos estes. Se non estaría aquí, o que tivo votos para gobernar non foi esa persoa. É máis, a derrota máis grande da súa historia, dele non, do seu partido. Ora está facendo o éxito maior da súa persoa, pero non da historia do seu partido, que eu creo que está destruindo. E facendo moito dano. E o partido seguirá porque é un partido forte, consolidado, que forma parte da nosa democracia. Pero, en fin, vostedes teñen esa táctica que é, agora apoio, pero ahora vou distinguir, non vai a ser que teño que resaltar, vale? Pois cada un fai a súa política. Eu, desde logo, así, ou cambia a redacción, facemos un receso e cambia. É que xa se tiñan, sí, pero pensei que ustedes estaban dirixindo a que fixéramos un receso polo que estábamos aquí reflexionando. Si é para que usted elabore o acordo, si é que non utilice algo, vou a buscar, a que me parece que non debes de poñer. Facemos un receso, entón, o máis breve posible.